Gracias á organización da Deputación Provincial de Ourense, Teatro Principal e Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo Fernández Xocas, ese forte aplauso tamén para o Concello de Maceda hoxe, organizando este gran evento que pulula pola nosa provincia dende o pasado día 7. Percorreremos México, Krasnodar, Rusia e percorreremos tamén Chile. Gracias ao patrocinio da Xunta de Galicia e gracias a CIOF. Nos centramos en México, Compañía Mexicana de Danza Folclórica, que foi fundada no ano 2002 baixo a dirección do mestre José Alfredo Soni Pelusquía e a mestra Raquel Pérez de Barroso. Ofrece espectáculos artísticos que reflicten as tradicións, a ledicia, a paixón, a mística e o orgullo do povo mexicano. O seu corpo musical xa se vai ubicando en este A, e na mentras eu lles lembro que as raíces do folclore mexicano pois veñen de tres vertientes: a indígena, ven tamén pois a africana e veñen tamén pois por parte europea. Así que imos a ir recopilando algo de todo para que todo quede nesta estea abrindo estas xornadas de folclore. Comenzaremos coa parte máis indígena da Compañía Mexicana de Danza Folclórica Danza Azteca, que se realiza en lembranza do carácter orgulloso, forte e indomable do seu povo. Música, canto e danza forman unha triloxía inseparable nas celebracións dos seus ancestros. Neste círculo da danza converxerán pasado e presente, mantendo un vínculo do universo en movimento. Así que comenzamos retrocedendo o pasado e, por supuesto, vivindo o presente coa Compañía Mexicana de Danza Folclórica de México. Xornadas de folclore, arriba o telón en Maceda. Gracias.
Fortísimo e merecidísimo aplauso para esta primeira intervención da compañía mexicana de danza folclórica de México. Será a súa primeira intervención. Estas danzas prehispánicas e nos imos agora a continuación a dar un longo paso cara a Krasnodar, Rusia, e recibimos a Folk Dance Ensemble Stanitsa, que nos significa pobo, Stanitsa significa pobo, e hai que lembrar pois que é un conxunto de música, baile e canto creado no ano 1990 na cidade de Kubán, no territorio de Krasnodar, aos pés das montañas do Cáucaso, aonde chegaron os cosacos descendentes de Kiev, de Ucrania, trasladados a Kubán no reinado da emperatriz Catalina. Esta agrupación hai que comentar que conta pois cun repertorio que pone neste ano as tradicións do pobo cosaco, amante da liberdade e da independencia, tamén bailes e músicas ucranianas, rusas ou do Cáucaso. Teñen previsto para hoxe, en primeiro lugar, representarnos Bubli, que é un baile ruso, acompañado no movimento con pandeiretas, e despois nos divertiremos un poquinho con eles, no mellor sentido escénico da palabra, obviamente, e será con esa peza, con esa representación de Cuando los cosacos lloran. Bueno, pois é un divertido baile da rexión de Kubán, de donde procede Stanitsa, formado por máis de 250 persoas. Claro, aquí ven vostedes pois esa parte musical, que obviamente é unha parte reducida, pero despois está o elenco de bailaríns, que ademais non é a primeira vez que acuden a nosa provincia, sino que xa repiten estas jornadas de folclore, e despois de ter viaxado por moitísimos lugares da xeografía internacional: Ucrania, Polonia, Eslovaquia, Bulgaria, Turquía, Francia, España, Portugal. Bueno, pois eles sempre con unha selección moi cuidada para representarnos ese folclore e, sobre todo, pues, para seguir abordando e acompañando a todos os visitantes que chegan aos diferentes municipios polos que discurren estas jornadas de folclore, que avanzan xa. A parte de son, ten todo preparado, e ese forte aplauso para Folk Dance Ensemble Stanitsa de Krasnodar, Rusia. Gracias.
De Rusia imos a un país, bueno, pues máis cálido. Nos imos a adentrar na cultura de Chile co Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, procedente deste país de América do Sur, que foi creado en xullo de 2008 coa colaboración do Concello de Rancagua, capital da provincia de Cachapoal, e unha das cidades máis importantes e poboadas da zona central de Chile. Esta formación artística hai que lembrar que traballa na actualidade en colaboración co Consello Nacional de Cultura e das Artes da rexión de O'Higgins, difundindo o seu patrimonio entre a comunidade racanguina, chilena e internacional, baixo a dirección do recoñecido músico chileno Alejandro Cabezas Matus e Cristian Rebolledo, produtor artístico e destacado coreógrafo e, por suposto, tamén bailarín. O xoven ballet, con 9 anos de existencia, ten unha trayectoria artística marcada polas súas exitosas actuacións en numerosas localidades de Chile, Argentina, Portugal, España. Visitan por primeira vez as nosas xornadas de folclore na súa 34ª edición, recreando as singularidades do folclore chileno do extremo suroeste de América do Sur. Algo importante, un detalle importante, un elenco de 35 bailaríns, pero teñen 17 músicos, Eu lle decía antes ao alcalde, isto máis que a panorama, porque fíxese vostede entre o escenario que temos aquí, máis agora o que estamos aquí montando musicalmente, e estamos como queremos, bueno, realmente impresionante escoitalos e impresionante velos. Nos faránnos ao longo destes minutos de actuación un espectáculo maravilloso, igual co resto dos grupos protagonistas. Nesta primeira intervención, pois hai que recordar que Chile é un país moi rico en culturas. Unha das máis antiguas, das máis antigas é precisamente a de Rapa Nui, a da Illa de Pascua. Ben, pois algúns de vostedes cais foron aí, a Illa de Pascua, e foron de ronda turística. De non ser así, pois o mellor internet que nos leva por moitas paraxes, países e lugares do mundo fantásticos, pois ben seguro que saben pois que é unha cultura que encandila, que nos chega a alma, que hai moito contacto coa natureza e coa esencia humana. Pois a veremos en Estea, pero non agora, será máis tarde, xa prácticamente para pechar este espectáculo. Tamén teñen pois culturas que repasaremos, como é o Norte de Carnaval, que é unha danza alegre baseada no Carnaval do Altiplano e que forma parte da cultura aborigen aimara, cunha historia de máis de 2000 anos. Imos a vivir ese entroido, vostedes xa sabemos que acaban de sair do entroido quente, pero non nos imos a quedar agora con este Norte de Carnaval, con música do norte andino. Ese forte aplauso para Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, Chile. Gracias. Ay, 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 no me digas,
nacional mexicana que está composta polo charro mexicano e pola china poblana. Os sons incluen o son da madrugada, o son das alazanas, o son da negra, o son das copetonas, o son da culebra, o son da botella, o son do carretero e Camino Real de Colima. Pois todo isto reúne e forma parte da totalidade de Jalisco. Lembrar que a Compañía Mexicana de Danza Folclórica pois está registrada como empresa cultural baixo as siglas CDMF, Sociedade Mexicana. Está formada por 50 bailarís, de aí ven vostedes que a vistosidade moito máis amplia, canto máis bailarís obviamente se posicionan no escenario. Músicos, artistas visuais e coreógrafos unidos pola danza para dar movimento, son e cor o pasado e mailo presente do seu país. Hai que lembrar tamén pois que levan a cada don en numerosos recoñecementos por parte do público en festivais nacionais e internacionais celebrados en Cuba, Perú, Venezuela, Colombia, Ecuador, Brasil, Canadá, Holanda, Inglaterra, Portugal e España. E aquí os temos novamente na segunda intervención, Compañía Mexicana de Danza Folclórica, México. Que o disfruten, gracias.
Papel volando de mi padre, porque hace papel volando a todos y despedí, pero no le digas cuánto así es de mí, por eso vivo penando.
cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Son experta no idioma, pero fago o que podo. Primeiramente, esta nit na Yapliasca, que é un baile de celebración dos cosacos de Cuba, continuarán con Chisouniki, que é un baile ruso, rematarán con Kasakok, baile tradicional dos legendarios cosacos, de gran corrido, forza, en fin, esos movimentos aguerridos, pero tamén elegantes que les teñen. Ese forte aplauso para Stanitsa Krasnodar de Rusia. Gracias.
gracias tamén ao Concello de Maceda por apostar cada ano para traer a esta súa vila este gran espectáculo merecido por outra parte. Nos imos, pois, con Chile. Que nos vai a traer Chile? O que lles anunciaba, Rapa Nui, unha representación da festa Tapati Rapa Nui, que homenaxe á cultura da illa chilena na Polinesia e a etnia Rapa Nui. Significa esta celebración Tapata Rapa Nui significa pois unha semana na que naceu hai 40 anos nas antigas festas da primavera que se celebraban en Chile, unha ocasión única para compartir, conservar e revivir os costumes deste fascinante rincón do planeta. O gran festival de Rapa Nui, no que se van a realzar pois eses elementos naturais, as pinturas dos homes que van nos seus corpos e incluso as habilidades manuais das mulleres con cordas nas mans que as veremos facendo uns movimentos moi bonitos e incluso nos van a lembrar a xogos tradicionais que moitos de nós tiñamos tamén e que as aboas incluso nos ensinaron pois eso, no pasado tamén, pois eso, con cordas, con esas manualidades. Nos van a interpretar precisamente esa peza e con eles nos vimos a despedir agradecendo a súa intervención. A vostedes tamén les agradecemos moitísimos a súa presencia. Por certo, disfruten, non teñan moito medo mañá e pasado que a noite de terror, nós tampouco teremos e por suposto non engrosen moito en volumen con ese xantar medieval que terán o 15 de agosto aquí en Maceda. Sexan felices, boa noite a todo ano que ven xornadas de folclore, Ballet Folclórico Municipal de Rancagua, Chile. Bo verán a todos, gracias. Ururu